Hola, que tal? Boas, que tal? Pasada de Recunchoguima. Ui, como vai frío hoxe? Como vai de frío hoxe? Que mi madriña. Que tal? Saúdos ya Gordillo a toda a xente que estedes agora en directo no Twitch cando son as 10:12 do último día de febreiro. Tamén un saúdo a toda a xente que está xa no YouTube, Spotify e iVoox e outras plataformas nas que ainda non teño muito onde sai. Pois nada, chegou o frío, fai uns días, hoxe tamén, polo que sexa. Pois temos un ambiente hoxe frío, vai ser unha cousa así moi seria, como típica de nós. Está se me caendo aquí o que pensando, isto non abriga nada, nin o pelo, nin a barba que me quitei. Facemos agora entón o río, como dixen, a toda a xente que está por aí polo chat, e tamén facemos un saúdo a nosa rolda de xornalistas e reporteiras que andan polos distintos recunchos deste planeta Terra. Comezamos con Lara, a uns poucos metros de aquí. Que tal, Lara? Moi boas. Creo que temos un pouco de retardo. Hola, moi boas, perdón, hoxe teño a conexión a internet. Si, vai a conexión a internet debe dir, vamos, co frío tamén. Por iso anda aí a saltos. Nada, se non probamos un se volver a entrar, iso non hai problema. Se ves que dá máis problemas. Isto xa se vira moi verán. Nada, agora vai ben, non hai problema. Eu creo que bueno, moi lento, porque igual estamos en modo 5 segundos por detrás. Pero bueno, Rita, que tal? Moi boas, como andas por aí, máis polo norte? Eu, ben, estaba pensando, a conexión de internet de Lara é como estas, como lles pasa como os efectos de frío que hai nos xogos de aventura, sabes? Que che dan con un feitizo de frío e todo o movimento está retardado e vai máis lento, pois igual, deronlle con un feitizo de frío. Por lo demais, ben. Gracias a noso enviado especial de retardo tamén, Farón, que nos voltas a terra. Pois nada, de frío, vexo que ben, ti tes manta light. Teño manta de señora, sabes? Pero como debe ser. Moi ben, así estamos. Vamos ver aquí o pelexo. Imos ver desde a outra punta da península que nos trae Sara Gurdiel a nivel Está exagerado. Que bicho que caracterizada, veño. Ostras. Queres a taza? Dime. O dibuixo da taza tamén era caracterización. É navideño, bueno, non ten que ver con... vale. Non. Con frío, pero bueno, si é navideño. Claro, isto é unha cousa que non tiña que telo comentar na caleta, ou tiñamos que telo falado igual. Que hoxe imos falar de cousas de fases de neve, pero non de Nadal, non val. Nadal non val. Ten que ser neve ou frío, ou tamén valería Sub-Zero do Mortal Kombat, que ao final non imos falar, ou algunha personaxe o Clay Fighters, cousa que se ti que estás vendo isto agora sabes de que estamos a falar por nos comentarios, porque tamén hai que compartir os traumas. Neve, frío, depresión, desesperanza, etcétera, etcétera. Unha alegría todo. Ala. Dito isto, para ir quentando motores, a que andades xogando esta semana ou estes últimos días? Adianta, señoras. Pois eu por fin pude empezar o Ghost of Tsushima, que lle tiña moitas ganas. Tiña moitas ganas, o que pasa é moi bonito, o que pasa que os desarrolladores, para que tuvera estas escenas tan maravillosas, decidiron que serían moi ben por o que é o sol moi baixo, e quedas cejo continuamente todo o tempo mentre vas xogando, así que... É o precio que pagas por un atardecer bonito, non? Totalmente. Así que nada, a ver que tal vai. E ti, Rita, que ya andas dando? Pois eu, por fin, caí na tentación e comprei o último DLC que lle sacaron ao Kingdoms of Amalur cando saleu o Reckoning. Sacaronlle un DLC novo, pois estou xogando ao DLC ese porque teño obsesións e teño problemas, pero bueno, non vos vou cargar con estas movidas. Solo decir que tamén hai moita neve nese DLC. Tamén hai moita neve. Sí. Eso tamén o dicía aquel Nadinos aquí Farún que rematou Ghost of Tsushima xusto onte, que lle encantou. Así que, moi ben. Aquí temos Seal of Approval.
Preguntan aquí a Sara, se andas no Polo Norte? Case. Máis ou Bueno, menos, non sí. nos testou, pero no polo non. Sí, bueno. A Aquí tía andas muda xa ao dando. Mediterráneo e está en plan, oh, que frío, que frío. Ui, que frío non, pero de verdade. Fai moito frío. Podo confirmar. Pois eu estou xogando esta semana, estas pasadas semanas non estiven xogando a nada de consola, pero sí estiven lle dando moitísimo ao móvil. Estou enganchada a un xogo que se chama Kaiju Rush, que vai de ser un kaiju, entón é un xogo tipo lanzadeira. Saes lanzado pola cidade adiante e simplemente con facer tap na pantalla pegas un bote, entón destrozas todos os edificios que hai e gañas moediñas cos edificios, cos que consigues melloras, máis velocidade, máis potencia, consigues máis moedas, etc. Entón vas desbloqueando máis e máis kaijus diferentes e son moi coñeros. Son moi chulos. Sí, a verdad que a pinta... Espera, non sei que meten aquí. Ah, sí, esto. Hola, señora realizando Sí, o tutorial. O Sí, que pues, pasa é que Sale a miña- Kaiju, xa tes o meu voto. pois probalo, xa verás. O que pasa é que eu, claro, tamén vou con ollo de QA, entón xa atopei uns cantos bugs. Oh. Ups. Pero bueno, disfrutas igual, Era importante, pasárselo bien. Ea. E nada, pois eu de móvil, xa que sí que hoxe provei que teña aí acceso, non sei se anticipado, non sei que, eu apunteime unha cousa, avisaronme hoxe, que está o Street Fighter Duel. Que pasa? Que é un gacha. O sea, basicamente son cartas de personas de Street Fighter e un gacha e as mecánicas de xogabilidade non son moita cousa. Home, de momento está mexendo a facer cousas, pero imagino que o de sempre, te botarás 3-4 días sen ter que esperar por cousas e logo tes que esperar por cousas ou pasar. Entón, estou vendo un pouco así que ten de imaxes, pero, en fin, é o que hai. E logo estou cunha decisión moi boa, despois de moitos tempos en meterme nun xogo de máis de 50 horas, decidí poñerme co Octopath Traveler, que a boa sorte que descubrín, agora que levo unhas 25 30, de que mañá xa está fora do Game Pass. Co cal, imos ver que hora é. Non, bueno. Esta noite dar aí a tope, non? Esta noite non se durme. Non, non dormimos. Co frío que vai. Que insistente. Sí. Home, imos insistente porque co tema que imos hoxe. Entón, xente que está no chat agora en directo no Twitch, temática de hoxe, xogos de frío. Xogos de frío ou fases de frío ou mecánicas que teñan o frío por alguna cousa ou se queres darlle unha reviravolta, como tamén lle dimos dar en un momento, cousas que vos deixen frío nun videoxogo, por exemplo. Que non sei exatamente que quere traer Rita, entón non sei se é unha cousa así. Eu estaba pensando en ambientes fríos donde o frío pues presta máis que mecánicas o tono, o tema, o espírito, etcétera. Alegorías, que lle chaman, alegorías. Entón, eu ahora teño a miña dúbida se ainda temos retardo con Laro ou non. Entón, eu, máis ou menos. Non, ben, está guai. Ben, perfecto, moi ben. Pero volverá. Podemos, non, pero antes parecía dame medo. Entón, podemos facer multixogador, non hai lag suficiente. Entón, se vos parece, hoxe temos, a verdade, que récord de respostas de ouvintes, entón, imos tiarnos un pouquiño que se nos ocorreu e logo comentar o que nos trouxe moita xente, que, por exemplo, hai algunhas cosas que comenta por aí a xente, que se podemos aportar tamén un pouquiño máis ou acompañar un pouco a resposta que nos deron. Entón, imos comenzar primeiro con xogos. Así que tamén xente do chat, se ahora mesmo se vos ocorre algún xogo, tamén comentado e buscamos aquí rapidamente tamén unha cousa. Imos ir aos fríos anos 80, sobre todo 85, para falar de que, Lara? Pois vamos cun xogo que eu teño moito cariño, que é o Ice Climber, que é un xogo que saliu no 84 para os arcades e no 85 fixo salto ás consolas. Bueno, pois é un xogo de plataformas de scroll vertical no que tes dous personaxes, tamén se pode xogar en multixogador, que son Popo e Nana, que son pois dous esquimais que van así moi abrigadiños a escalar unha montaña e recuperar un montón de verduras que lle roubou un cóndor.
Un cóndor. cousa que pasa todos os días por aí. Típico Entonces cóndor. o que faz é, pois, eso, tes que ir ascendendo, rompendo os bloques que están na parte por riba de ti, esquivando os bechos que che van asaltando, para chegar á parte de riba da montaña e recuperar as túas verduras. Cando chegas á parte máis alta, hai unha fase de bonus na que non hai inimigos e tes 40 segundos para apañar a todas as verduras que hai por aí e chegar ao teito e saltar hacia o cóndor e que che leve para a seguinte montaña que vai ser exactamente igual que esta, sen ningún cambio. Nada, a túa arma tes un mazo de madeira e pegar moitos chimpos para subir para arriba. Bueno, según avanzas, cada fase que saltas, pois a seguinte vaise complicando. Ten máis inimigos, ten máis trampas, ten máis cousas para subir. Destos típicos xogos dos 80 que basicamente o entorno non cambiaba, solo iba cambiando a velocidade e a dificultade. Unha cousa moi graciosa que hai no xogo e que eu non recordaba para nada é que se te demoras moito nas partes de abaixo, por rompendo no teito e cousas así, apareceche un oso polar vestido cun espido rosa que che vai acosando un pouco para que lle vayas metendo presa e empeces a subir un pouquiño máis rápido. Bueno, é verdade que estos xogos dos primeiros que tuve na consola botelle aí unhas boas horas e a verdade é que está moi graciosete. Pois fai moito frío tamén, os personaxes llevaban super abrigadiños e moita envexa que nos dan. Este o creo un perfecto xogo que manifesta a importancia das vitaminas durante o inverno. Daste conta como tens que recuperar as túas verduras. É moi importante. Como o teu zumito. As túas verduriñas. O que pasa é que é un pouco perturbador porque algunhas das verduras teñen ollos, teñen olliños, é como... Me pode ser viquiño, pode ser perturbador, sí. Sí. Como as patacas. Ollos como as patacas. No, estes son máis ollos con globo ocular. Digo, eu deste xogo hai unha morea de remakes, non? Sí, unha morea, fixéronse moitísimos. E son personaxes xogabes dos Smash Bros, se non me equivoco. Sí. Xa de uns cantos, xa non só do último, senón tamén de algún anterior. De verdade, eu non o probei, tamén aparece, por exemplo, estou pensando no último WarioWare, tamén hai unha referencia, un minixogo directamente que a misión é iso, escapar por arriba. Mira, non lembraba o detalle este que comentabas de cando perdías aí moito tempo, porque é unha filosofía bastante arcade, en plan, veña, que isto hai que meter aquí moedas e tal. E lévanos tamén ao seguinte que imos falar hoxe, que é o Snow Bros, que é un xogo do ano 90, saído para recreativas, que tivo varias versións para consola. Ángela quería nos apuntar, que mandamos un saúdo que ao final non puido vir hoxe, e tamén a John, que non anda operativo, digamos, estes días. Claro, decíanos que ela coñecía a versión de Game Boy. Imos ver un pouco imaxes da versión de recreativa, que era basicamente pois dous irmáns tamén, que estos son xogos de puzzle de acción, como que comentaba antes Lara, outros exemplos como pode ser o Bomberman ou o Bubble clásico, todo isto, que son, pois eso, minifases que están feitas aí, digamos, con rectángulos e pouco máis. Tes aí dúas, tres cousas para facer a túa fase. En este caso, digamos, argumento. Creo que outra vez damisela en apuros, a princesa de non sei que, todo isto. Enteríme máis porque no remake é esa historia. Básicamente, ti lanzas unha especie de bolas, bueno, non sei, como unha especie de enerxía fría que convertes aos inimigos en bolas de neve, entón logo podes empurralas e van por escenario abaixo, tamén golpeas o micro, se que se as camán, e, pois nada, podes facer combos aí directamente de arramplando cas bolas de neve pois polo escenario adiante. Que pasa? Que se te quedas quieto moito tempo, neste caso, non sei na versión original arcade, pero por menos no remake aparece unha especie de demo que vai soltando como mouchos ou gatos voadores, unha cousa rara que tamén que che anda perseguindo ou algo así. Entón tamén, digamos que hai mecánicas en plan de, se non das pasado a fase rápido, se andas aí perdendo o tempo, indo en plan seguriño, pois nada que facer. Dicir, como sinalaba, aparte das versións de Game Boy, creo que tamén algunhas das outras consolas de Nintendo ou versión, e se non lembro mal, creo que Mega Drive hai unha versión, chegou a haber un remake fai nada, pouco máis de un ano ou dous, que está para Switch, e non sei se tamén PlayStation 4, que era me sonar,
Eu provei un pouquiño a versión de Switch, ten tamén unha fase, o xogo original son 50 fases, o remake ten 80 en total, e tamén teñen un modo no que podes manexar aos inimigos. A medida que vas, digamos, matando inimigos no modo original, pois vas desbloqueando os outros para xogalos en plan cos poderes dos inimigos. A ver, queda a día de hoxe, pois queda un pouco máis limitado as mecánicas en que intenten dar iso, pero, en fin, pois digamos, un destes xogos sinxelos que o enchufas e xa podes máis ou menos disfrutalo desde o momento. Non sei se alguén coñece máis deste xogo ou probou. Pois non, eu a verdade non o vira nunca. Non, Pois eu este- sí que o vira, soname moitísimo a personaxe principal, pero non o coñezo. Soame moito porque ademais se parece un montón o que dicías, tío, xogos de arcade tipo Puzzle Bobble ou incluso Ice Climbers. Sí, bueno, non dixen a compañía, digamos que a versión que nos lanzou foi Toa Plan, que era unha empresa xaponesa, pero logo, por exemplo, Capcom levou a versión de Game Boy para Estados Unidos, Tengen levaría para Mega Drive, por exemplo. E tamén creo que, por exemplo, en dispositivos Apple te dela para xogar. Por exemplo, Farun, si que coñece que di moitas horas e moitas moedas de 5 duros metí nos logros. Moi ben. Imos co seguinte xogo que, bueno, creo aquí enlacei con este polo que era un pouco temática mesmo xénero, pero non sei exactamente moi ben de que vai o Antarctic Adventure. Antarctic é outra cousa. Anarchic Adventure. Anarctic tamén, sí. Calquera. Pois é un xogo do 84 que saliu inicialmente para os modelos de ordenador que había na época e despois deu o salto para as consolas, para a NES e para ColecoVision, que me fai moitísima gracia este nome. Pois é un xogo que mistura dúas cousas, carreira e plataformas. Ti eres un pingüino que tes que chegar a unha estación antes de que remate o tempo. Que pasa? Que tes que ir esquivando buratos no xeo, leóns mariños que salen por aí para entorpecerche, se das contra estas cousas tropezas. Bueno, tes certas cousas que che van dando bonus de puntos e o único que realmente te axuda un pouco para avanzar é que hai unhas bandeiriñas, hai unhas que son de cores e se colles unha desas saleche unha especie de gorra helicóptero como a que tiña Doraemon para que poidas ir voando e avanzando máis rápido sen tropezar tanto. O xogo é destes xogos que non teñen final porque cando chegas á última estación volve a empezar o xogo con máis dificultade. E tamén foi un xogo que eu tiña na consola e a verdade que lle teño moito cariño porque este é o único videoxogo ao que miña nai xogou na súa vida e era increíblemente boa xogando a él. Entón, teñolle guardado así ese espacio especial no corazón. Qué porque bonito. miña nai que non lle gusta nada os videoxogos que di que non os entende, que so tal, este enganchábao e botaba moitísimo tempo xogando e dábaselle moi ben. Así que teñolle aí guai. cariño e además, pois eso, fai frío nese xogo, ainda que ahora co cambio climático non sei, terías que ter máis buratos no chan probablemente. Sí, digamos que ahora Avanza a dificultad. estamos xogando ahora a modo Dark Souls do Antártica. A estar ben. Pero, bueno, estaba moi, moi chulo. Así que, nada. sí, Hubo tamén un montón de versións posteriores, se non me equivoco, remakes para 57.000 consolas. Además, o pingüín este foi tamén mascota de Konami durante certo tempo. En fin, ten recorrido a criatura. Mira aí as focas que están aí esperando para meterlle o dente, que medo. Sí, está moi chulo. Eso e as gambas que che saltan de repente de todos os buratos, en plan de así, que bo. Sí, oye, pero tú, con tu hai que decir, ahora cos xogos de móvil de corredores infinitos que hai, Temple Run e todos os... Sí, pero no, ahora di que no, que eso é moi difícil, que eso que é un rollo e tal, pero cada vez que enseño este xogo ou algunha imaxe, ai sí, canto xoguei a eso. É un momento máxico cando unha nai se anima a xogar a videoxogos. É tamén un animal mitolóxico, porque pasa unha vez e o mellor logo xa non o ves máis. Bueno, tens que ver a miña nai co Duolingo e que a gamificación do Duolingo está aí on fire, en plan de
Bueno, Oxe conseguí non sei cantos puntos e non sei que, levo non sei cantos días seguidos sin parar. Ese é un tema, xogos de idiomas semellantes, porque xusto hoxe mencionei o Duolingo tamén por outro motivo. Imos ir, vai seguir Lara, porque isto cando comentou polo chat que estamos preparando o programa, cando comentou Lara este xogo, eu o nome non me di nada, que é Ski Free. Sí, Sky é outra cousa. Eso é un sofá. Ski Free. Cando vin a imaxe dixe, ostra, memoria desbloqueada. Entón, que é eso do Ski Free? Esa cousa que non sona a todos, pero non recordamos moi ben e de repente vemos a imaxe e era, como isto é verdad? Bueno, pois que é o Ski Free? É un xogo que viña no pack de Microsoft de xogos. Este é unha versión para Game Boy Color, parece ser. Bueno, este xogo é moi sencillo, é un esquiador que vai baixando por unha ladeira e tes que ir esquivando pois as cousas que che van aparecendo, as árbores e tal, e tes que tes un modo infinito no que pasas a vida baixando, tes outro en modo slalom que ten máis obstáculos e tes unha meta, e outro que é o tri-slalom que é igual pero que ten máis árbores polo medio. Cal era a particularidade deste xogo? Que cando se rebasaras 2000 metros aparecía un yeti que te intentaba comer e que era moi difícil de esquivar. E bueno, a verdade é que a imaxe do yeti é maravillosa. 2000 metros dixeches, non? Creo que sí, que son 2000 metros. En 3, 2... Aparecía o yeti. Por favor, Yeti, aparece. Aí vai, ¡Qué terrorífico! Bueno, é que o Yeti, o dibuixo do Yeti, isto é, vamos, unha maravilla. Isto parece ser que fixo un desenrolador de Microsoft no seu tempo libre e se poñía a xogar no traballo e os xefes o viron e en vez de botarlle a bronca dixeronlle, podemos meter o xogo este no pack. Creo que non é o equipo. E que eu este lembro xogalo... Graphic design is my passion, sabes? Sí. No Windows 3.1 pode ser que xa o vese. Pois non sei, eu recordo xogar a el no instituto, porque claro, estaba co pack de Windows, entonces estaba cos ordenadores. E que eu lembro eso, tamén no colexio de xogar aí nalgún dos ordenadores dos profes, porque, bueno, tiña aí... Non sei se alguén do que nos está vendo ou escoitando se acorda desto, pero vamos. Memoria antigua... Xa vos digo, isto é... Aparte, quero dicir, normalmente, cando compartimos aquí unha imaxe, así que perdemos un pouco a frescura de imaxes por segundo, cando aquí compartimos en streaming, garantizo-vos que vai igual de mal que o vedes. Que non vai máis fluido. Bien. Bueno, saber... E nada, pois mira, imos facer aquí unha pequena ligazón de deporte de inverno a outros xogos de deportes de inverno. Eu creo que este primeiro que lembro, eu non o xoguei na súa época, pero digamos que sí que xoguei a súa versión de deportes de verán. Entón, situémonos neste caso época Sega Saturn, PlayStation, ano 95-96, hai un xogo de deportes de verán que se chama Decathlete na versión estadounidense e Athlete Kings, os reis do atletismo, na versión americana. Que pasou? Bueno, xogo que era moi arcade, que teña 8 personaxes con todos os típicos tópicos de tal país, pois tel tan pinta, non sei que, clásico Street Fighter 2, o sea, ese tipo de clichés. E despois que fixeron? Pois o mesmo, pero en versión deportes de inverno. Entón, temos o Winter Heat, que sería esta versión. Básicamente tes toda esta colección de personaxes por aquí, que pues básicamente era con eles ir a distintos deportes de inverno. O verano 97, no, 94, 95, pero claro, este é un show que saiu primeiro para recreativas e logo tivo a versión para Sega Saturn. Que a verdade é que estos en concreto, a nivel gráfico a Saturn eran bastante potentes, pois iban a 60 frames por segundo, o sea, eran un modo de resolución máis alto que tiña Saturn. Digamos que era un modo de resolución creo que mismo que a Wii, que decir, o sea, ni tan mal para a época. Pero eran 2-3 xogos de Saturn que corrían a esta velocidade. E nada, dinámicas, pois eso, minixogos super parvos, pois o de premer moitos botóns ou de darlle para arriba para baixo para ir esquiando cun pé con outro, pero bueno, tiña esa cosa de se te xuntas varias persoas
para xogar, pois podes competir un poquinho, pois eso clásico. Basicamente é o mesmo que tienes que facer no salto de longitude, aquí faz pois salto de esquí, como os do 1 de xaneiro estas cousas. Nada, premes botóns para gañar velocidade ou, que neste caso imagino que era agacharse, logo mantés xusto antes da liña para facer o ángulo e nada, a intentar aí caer e todo isto. Primeira época de gráficos poligonais e nada, pois bastante fresquiño. Logo, pois xa houve máis xogos, por exemplo, eu lembro para Nintendo 64 o xogo oficial dos xogos de inverno que era Nagano 98. Era raro un xogo de Nintendo 64 que acabase con un número que non fose 64, pois temos un 98. E logo xa, por exemplo, os de Sonic e Mario, ou Mario e Sonic, nunca sei que é o primeiro Mario e Sonic nos xogos Olímpicos que tamén teñen versións de inverno e demais, neste caso tamén para versións portátiles, todo iso. E imagino que hai algún máis tamén de deportes de veránse e tal. Mira, fálanos aquí Farún que tivo o Winter Games de Spectrum que era imposible de pasar. Pero era imposible por literalmente imposible ou unha maneira de decir que era moi difícil. Ou era que tiña un bug e non se podía. Por isto, na época tamén pasaba moito. E, de feito, creo lembrar que un dos primeiros xogos multixogador, pasa que ahora falamos de xogos así un pouco de xogos olímpicos ou tal, que era moi difícil de Farún. E que non lembro agora para que cousa en concreto do dicionario Gamer me llamas, pero un dos xogos pioneiros, creo que era multixogador, era un tamén destos de microcomputadoras que era dos xogos olímpicos. O sea, o primeiro xogo multixogador, unha cousa así. Estou falando un pouco de memoria, se non pasar polos dicionarios e lembramos un poquinho máis. E creo que ata aquí, por lo menos, os xogos. Máis cousas que non mencionamos, seguindo un pouco a liña, que se me ocorren. Se vos ocorre, momento 1, 2, 3, respondo outra vez, sabes? Se ocorre un máis tal. Eu estou pensando Cool Boarders ou calquera xogos destos de snowboard, que houve tamén unha época así boa. De feito, había un xogo de snowboard para Nintendo 64 que misturaba snowboard con cousas de karts a nivel de terpógrafos. Non lembro o nome agora. Non lembro o nome tampouco, pero sí, sabías eso. Con personaxes cabezóns, unha cousa así, creo que era. Todo fascinante. Todo fascinante. Todo fascinante. Non sei, bueno, tamén eu lembro dun show de snowboard de recreativa que tiñas que subirte na táboa. Sí que hubo, sí. E eso estaba ben? ben? Namco, creo. Ou era unha destas cousas que moi ben en teoría e logo na práctica... A experiencia non tan mal. Non acordo, a verdade. É que nas recreativas había tanto trebello xa que... Sí, e que eu creo que de snowboard non o probei, pero probei un de monopatín que o concepto era o mesmo. Porque era monopatín non plan Tony Hawk que tes liberdade para moverte, senón que era costa abaixo, entón máis ou menos vira para un lado, para outro. E pouco máis tiña. E nada, pois aquí deixaríamos o capítulo de xogos, o cal imos dar un pouco máis de caña porque entón imos ir momento fases de neve. A ver, que estamos fríos, entón hai que pillar velocidade. Vamos a ralentí, claro. Entón, fases de neve, a primeira a que imos ir é unha tal Jotun ou Jotun ou como é? Jotun. Bueno, pois o Jotun é un xogo indie de tipo aventura que mistura, ten a característica de mistura entornos 3D con animación tradicional en 2D. E de que vai este xogo? Pois ti xogas con Zora, que é unha vikinga que morreu afogada, entonces non pode ir ao Valhalla porque non morreu heroicamente en combate, e os deuses deciden darlle unha oportunidade que demostre o que vale, facéndoa que se vai por aí polo árbol do mundo derrotando xigantes. Que pasa? Que cada mundo ten unhas características especiais e, por suposto, hai un mundo que é o mundo de xeo, un mundo de frío, que é Niflheim. Cando chegas ali, pois, como usan o frío? Pois de dúas maneiras. Certas partes da fase hai ventiscas que fan que te enfríes e perdas vida, teste que protexer detrás de muros cando hai ventiscas. E o chan está cheo de xeo, co cal resbalas. Non podes pegar golpes tan efectivamente, non podes esquivar tan efectivamente. Según vas recorrendo Niflheim, tes que facer unhas cousiñas para enfrentarte despois ao xigante, que é onde misturan estas dúas mecánicas para que combatas contra el, porque lo que fai, pois eso, botarche cara manos en riba, botache un alento super frío que fai que te conxeles, e cando queres achegarte a el para darlle golpes ou para esquivalo, o chan está cheo de xeo e vas resbalando, entonces é moi difícil
impactar no becho con todo grande que é correctamente. Jolín. Bueno, este xogo está, a mí encántame, é moi bonito, así que o recomendo a todo o mundo. Non son pola fase de xeo, ten tamén de lume, ten tamén foses verdes moi bonitas. A min gustoume moitísimo. Nada, pois é un dos meus xogos de vikingos tamén. Claro, eu creo que como é un xogo de vikingos, Lara dixo, claro que sí, esta é a mía. E queimas algunha igrexa durante o xogo? No, aquí non hai expolio de religión. Aquí estás no mundo dos deuses nórdicos, así que non hai iso. Bueno, non podía ser perfecto. Buscade por TikTok ou polo Reels a que nos referimos con iso. Así antigos que hai. Imos ir a outro, que este non sei se entraría en xogo ou fase, que é o Lost Planet. Eu creo que é unha mistura de todo. Sí, porque se podes situarnos un pouco de que vai o Lost Planet, Lara. Bueno, o Lost Planet é un xogo que salió para 360, pode ser, se non me equivoco. Eu realmente apenas xoguei a este xogo. Foi un pouco facendo investigación estes días que me acordei del. É un xogo que está, pois, que a humanidade está colonizando un planeta que, pois, é un planeta moi frío, así en plan Holt a Guerra das Galaxias ou algo así. Pois para salir ao exterior e para manter a temperatura necesitan uns traxes que levan certa enerxía e tes que matar a uns bechos para roubar esta enerxía e tal. Se non me equivoco, e se alguén sabe que me corrixa, tiñas fases de interior onde o frío non afectaba, pero unha vez salías ao exterior sí que era un condicionante, é dicir, ti vas perdendo temperatura, necesitabas manter a calor do corpo. Bueno, además do entorno que era eso, todo xeo, neve por todas partes, así. Entón, eu creo que sí, é un xogo de frío, pero bueno, creo que hai os dous tipos de pantallas, non está sempre no exterior, entonces creo que pode quedar aí tamén como xogo. De feito, eu xoguei o segundo, que tiña xa tamén importancia, digamos, o xogo cooperativo online, tamén con moita cousa xa do Colossus, en plan bosses gigantes e demais. Creo que a primeira fase era neve, en plan como un prólogo, porque logo cambiaba o clima, mudaba o clima do xogo e se que xeralmente máis xunglas e tal, e desertos, pero sí que a primeiro sí que me quere soar o de neve. Imos ir con un DLC dun xogo de mundo aberto, entón, digamos que hai unha zona do Horizon, do primeiro Horizon, que nos leva ao Frozen Wilds. Efectivamente, o DLC Frozen Wilds do primeiro Horizon de Zero Dawn para mí é un nivel de neve, porque realmente é como todo o DLC sucede neste sitio onde está nevando todo o rato. Entonces, para mí é un nivel de neve de toda a vida. Que pasa? Que non é que haxa moitas mecánicas que teñan en conta o frío. Hai certos aspectos do DLC que, aparte, por suposto, do feito que está nevando todo o rato, que ti entras ali, é unha rexión unha rexión que chaman como se chama? O Corte, o Corte onde vive a tribu dos Banuk, que outra, vos sabedes que o universo do Zero Dawn, este universo post-apocalíptico, pois a xente está dividida en varios clanes, varias tribus, varias nacións, digamos. A nosa protagonista pertenecía á tribu dos Nora, pero hai outra tribu que se chama os Banuk, que son así un pouco que viven un pouco aislados do resto das tribus porque viven en rexións bastante inhóspitas, ¿no? O Corte é unha destas rexións. Entonces, ti chegas ali e conoces un pouco a xentes que viven ali, que viven a estas xentes que son, pois, polo menos durante as primeiras fases do xogo principal, que son xentes misteriosas para ti, para o protagonista, porque son xente que vive en lugares que nunca viches, ¿no? Entonces, bueno, para ela todo é novo, pero que encima estas persoas viven nun lugar moi aislado, entonces non salen tanto como outros. Neste DLC
o que máis fai referencia ao frío son os monstros. Hai un monstro precioso que é novo desta área, que chaman a gadoupa xeada, digamos, Frostclaw, que é basicamente como un oso polar, non é un oso polar, pero é unha máquina, evidentemente, é unha máquina, e é durísimo, o sea, é un dos enemigos máis difíciles do xogo, de todo, para loitar contra el, é moi difícil loitar contra el. E bueno, este ali é un dos enemigos novos que hai. A verdade é que é un enemigo precioso, está super bonito de ver e de loitar contra ele, é difícil, pero é unha maravilla, bueno, como todos os combates do Horizon, que son unha golosina os combates do Horizon, sabes? Unha golosina, é o que son. Unha alerpeirada, perdón, unha alerpeirada. E o DLC non estou moi segura de cando saiu no 2017, creo. Vixo por aquí en 2017, Creo que un pero... ano máis tarde. Sí, 2017, pero estou vendo aquí porque pongo o trailer. Outra cousa que fai referencia ao frío é, por suposto, os comentarios da Aloy cando ela vai andando pola neve e di, que frío, ou me estoy congelando, etcétera, etcétera, non? Logo hai unha cousa que sí que influencia un pouco, que a veces hai tormentas de neve, e isto pode reducir a visibilidade, que isto cando estás loitando enemigos non é ideal, pero bueno, ela ten así os seus gadgets que sempre axudan, sempre a sacan de casi todos os fregados. Por interesante, máis que nada, aparte do maquinote que é o oso polar, a xente que vive no corte, que son os Banuk, que son a xente que ten unha cultura así moi interesante, donde para eles todo é un test, todo é unha proba, non? El teñense que estar constantemente probando, constantemente, desafiándose, non os uns aos outros, pero a sí mismos, non? Desafiándose a sí mismos, probando a súa forza, a súa destreza, a súa intelixencia, a súa sabiduría, etcétera, etcétera. E encima son a xente que pintan moito as súas historias, as súas lendas, entonces as súas heroicidades, non? Pintan, non? E contanse esas cousas aos outros. Eso está moi interesante, non? Como é unha xente que reflexa o ambiente donde vive, non? Hai, por suposto, hai algúns que lles gusta máis e outros que lles gusta menos, como todo. Hai xente que, como todo, non? Que é unha cousa que ten o Horizon, que a xente é xente, efectivamente. E xa está, e así, logo, a historia principal é de robots. Que credes que vos diga? Robots, inteligencias artificiales, o típico do Horizon. Sí, eu creo que foi das primeiras experiencias que teña sido un xogo de mundo aberto de probar o DLC. Claro, cando probei o Horizon bastante xa máis tarde, xa veña enterado. E a verdade é que por como está escrita, creo que funciona bastante ben. Recomendanche a partir do nivel 30, cando es a partir do nivel 30 que podes xogar, pero funciona bastante ben, incluso se esperas para despois ou se probas un poquinho antes de rematar o xogo, o que máis ou menos é cando tes así o nivel axeitado para meterte contra estes enemigos novos. Entón, parece moi ben, porque ao final son unhas 15-20 horas tomando con calma, facendo todas as misións por aí. Sí, é un xogo aí contido tal que está bastante ben. Sí, a neve, ese ambiente xélido é o protagonista neste. É un DLC dos de antes, sabes? Es que te poñen un contido novo que dis, toma, isto pódelo xogar, pero se non o xogas non pasa nada, e hai máis aventuras, máis monstruos, máis, que autopiñemos todos. Nada, imos ir agora a non sei se é un roedor. Exactamente que é Hamtaro? Pois Para. É un hámster, como o nome indica. É un hámsterciño, super riquiño, por certo. Pois iremos falar entón do xogo de Hamtaro, que ten un nombre moi gracioso, que Hamtaro seamos amigos. Por favor, non hai nome máis riquiño. Humor de calidad. Home, por suposto. Entón, eu veño a falar non do xogo en sí, senón dun setting do xogo, non é ninguna fase, porque non ten fases. Este xogo é un RPG de aventura e puzzles que saiu para a Game Boy Color, na que, a premisa é que o líder do grupo quere reunir os coleguis hamsteriles e ti tes que ir por eles.
Claro, está na Entón, nevera. neste, claro, bueno, un dos lugares nos que tens que atopar os teus coleguis é un supermercado. No supermercado, pois hai dous destes coleguis, o que pasa é que están enfadados porque son inimigos forever. Un deles marcha para a caixa registradora e outro métese na cámara de xeo do supermercado. Entón, bueno. é moi curioso porque eu penso que non hai, bueno, eu polo menos non atopei, non hai ningún outro xogo no que exista un lugar como este, non? No que xogues dentro da cámara de xeo dun supermercado e vai rescatar os teus coleguis e ademais tes que ir a por un deles que está consignado. Dime, Iago. No, quitándolle de rescatar os coleguis, hai un xogo que sí que entras nunha cámara frigorífica dun supermercado que era o Revolt, que era o xogo deste de xogar con coche radio control, nun supermercado unha das curvas era na cámara frigorífica que aí derrapabas que era unha tolemia, entón acabo de ter visión de pasar. Pero non tiñas que rescatar ningún colegui, entón bueno, eso sería moitísima casualidade, pero non podes quitar o mérito a Hamtaro, seamos Hamtaro. Non, pero veume agora un flash, mira, que nos soportamos. Guau. Pois nada. O único recordo que teño dunha cámara frigorífica era de encerrar a xente, non de soltar, que era o Tomb Raider 3, no Tomb Raider 3 na casa, que che perseguía un mayordomo. O na 2 ou no 1, creo. Pensei que decías na realidad. Estaba empezando a preocupar. A ver. pero non se pode dicir. Vale. E nada, neste xogo é moi curioso porque o xeo non afecta o gameplay. O único é que hai uns charquiños de auga que se conxelou no chan e se pasas por riba, resvaras. Pero xa está, non afecta nada o gameplay. E nada, é un xogo moi riquiño, a verdade. Que os recomendo, é moi sinxelo e dura pouquiño. Sí, estamos vendo un momento aquí o Tomb Raider 3. Primeiro plano da carne. Sí, avisemos para o podcast que están falando dun xamos que hai no teito, non? Neste caso non de Lara Croft. Grazas, sí, Rita, grazas. Sinto moito. No. Sí, efectivamente, pois eso pasaba. Hai moito memes co señor este. De feito, meteron un easter egg, non me acordo xa en que xogo, pero meteron un easter egg con encerrar o mayordomo na cámara de xeos, xa tal cual. Ahora xa me quero que ese mayordomo además era un Igor, totalmente. O sea, non... Achéganos como frases de neve fermoreiras que lembra as do fronte oriental no Panzer General, que eu xogo mal que un xogo de tanques, pero non uso aquí a tal. E tamén de xogos nos di o glorioso Frostpunk, que non sei se algún ten algún dato máis do Frostpunk. O único dato que teño é do que me suxeriron por Instagram, estuve eu facendo tiki-tiki e buscando tiki-tiki, facendo vamos a ver. Facendo research, facendo investigación e a verdade é que está curioso. Non sei se podes poñer... Sí, Frostpunk, estou vendo aquí, por explicar rapidamente para a xente que este só vendo, digamos como steampunk, pero na neve. Estética, polo que estou vendo así un pouquiño, pero creo que é un xogo de civilización, non? Digamos, de crear cidades e demais. A grandes rasgos diría que sí. Sí, a última cidade da Terra. Pon aquí o resumen do Steam. Sí. E tamén, pois, nos sinala, por exemplo... Claro, dinos far unha frase a primeira frase do Uncharted 2, que se non lembro mal, ese é o que comezas no tren que está aí polo barranco abaixo, te lo que trepar algo así. Verdad. Sí, creo que é ese. Que os Uncharted non o xoguei, pero creo que xusto iso o único que xoguei. Di Farun que está flipando cada cantidad de material coa temática frío. Claro, que ao final isto ao final temos aquí, mira, outro día facemos de auga, outro día de lume, xa tema desierto. E despois o quinto programa sería facer o do xogo do quinto elemento que existe. E do Capitán Planeta non hai. Capitán Planeta hai. Eso xa é unha cousa que eu teño... Hai un vídeo de Recuncho Gamer que falamos de videoxogos do Xebarín, estado do Capitán Planeta. En algún momento ampliaremos iso. Deseado. Imos dar un pequeno xiro dos nosos acontecementos porque imos falar de ambientes fríos, pero non de que faga pouca temperatura, senón de que
digamos, como se estamos vendo drama político dinamarqués, non? Sería ese concepto. O sea, Frozen. De azul, A película sí. Frozen. Un drama sueco. Drama sueco. De cal estás falando, Iago? Ahora quería falar de Disco Elysium. Claro. Porque claro que Los Planet saltei unha cousa que Los Planet metino onde non é. Quería falar de Disco Elysium. Foi detalle do Disco Elysium, simplemente cando dixeches xogos de frío, bueno, non foi o primeiro que se me ocorreu, pero estuve dando a cocorota un cacho. E dixen eu, que pasa? O Disco Elysium é que o lugar onde suceden os eventos, Rebachol, é unha cidade pois, que, polo menos no momento no que ti estás no que sucede o xogo, pois, inverno bastante claramente, fai frío, hai unha zona que está nevada, ou polo menos que se ve que hai xeo na auga, e o que ten o frío non fai nada, ti como personaxe casi non hai ningunha cousa que te afecte. Sí, perdón, sí. No, ven ahora pregunta, perdón. De feito, podes ir por aí nunha camiseta de tirantes, sabes, e nada máis, si o que te apetece e o que te fai feliz, pero é un xogo, para min foi un xogo no que o frío o que facía era poñer un ambiente e incluso propiciar que ti viras o xogo dunha maneira concreta, no? O frío exacerba, para min creo que o que intentaba facer era o frío está exacerbando as dificultades. Fai que a pobreza se vexa máis pobreza, que a crueldade se vexa máis crueldade, o contrario tamén, que as cousas boas se vexan máis boas por comparación. Entonces, ti cando ves que hai un neno que está solo, que non, sabes, que o seu pai que lle pega, que non ten a ninguén no mundo, máis que unha cativa que é medio sociópata, dache máis pena porque fai moitísimo frío. Entonces ti ves que hai unhas persoas que viven nunha vila de pescadores que as queren desahuciar, dache máis pena porque fai moito frío. Esta vila, que a cosa que non ten nada, hai unha das poucas cousas que fai referencia directa ao frío é que te encontras con unha rapaza que está gravando os sonidos que fai o xeo. Que o xeo cando, bueno, fai sonidos, isto é verdad. Entonces ela está grabando estes sonidos con a súa maquinita para metelos en cancións electrónicas, no? Está co seu proxecto. A Sel non ten gorro, no? Entonces unha das cousas que podes facer é pedirlle que darlle un gorro, pero ela ao principio non o quere, non? Tens que como convencela para que che colla o gorro, porque ela está en plan que non confía en ti porque eres un poli, o sea, que te queres que eres, sabes? Entras ali de poli e lle preguntas a esta chavala que está grabando os sonidos do xeo se quere un gorro, e ela di, te puedes meter el gorro por, sabes, por aí. Entonces, sí, non é... Quería mencionar por eso, porque é un xogo no que o frío é un papel simbólico máis que mecánico, un papel simbólico. Perdón, antes entroume a risa porque entendinche Rabachol, e claro, Rabachol estaba aquí Fermoreira. Rabachol sai no Disco Elysium, efectivamente. Claro, que un papagayo de Pontevedra. Non teño máis historias, sei que algo porque sei que era unha pregunta que saía moito, non atrápame se podes. Foi unha cousa que estive mirando. Pero non, é Rebachol, como vendí aquí Farun. Pues, fin da confusión. Imos saltar xa ao último apartado e logo imos ca todos os comentarios que nos deixaste, que tamén hai moito que comentar. Non, hai un quinto apartado que non mira eu, que é o frío como parte do lore. Vale, moi ben. Claro. Sí, pero imos antes con mecánicas de frío e imos as do Metal Gear Solid. Que isto creo que debe ser cousa de Lara. Sí, bueno, é o mismo. Eu non sei este xogo, pero sei que se usa pois eso, a neve como mecánica. Como funciona? Pois, claro, ti se andas pola neve deixas pegadas. Entonces ti se eres un espía e non queres que che pillen, pois non debes deixar pegadas polo chan. Non é que non as deixes, senón que as uses correctamente. É dicir, ti se os inimigos ven as pegadas poden ir cara a ti, ou ben podes utilizalas para despistar os enemigos e que vayan cara a outros lados. Me parece que está integrada en casi todo o Metal Gear Solid, este tipo de dinámicas, e pareceme un uso moi interesante de utilizar pois a neve como un elemento tanto para
pois distraer os gardas como para atraelos cara a ti no xogo. Pois sí, a verdade que está original. Sí, confirmo, e aparte dos comentarios que nos deixou aí tamén outras variantes que hai co frío, decía Rubén Pelanes por Instagram que na zona de conxelación do Metal Gear Solid para cambiar o cor de tarxeta que había algo co frío interactivo. Creo que si había unha mecánica de un obxeto que tienes que manter en frío e que non se cambiase de temperatura para abrir unha porta. Sona algo así lixeiramente, sabendo xa teno máis fresco, porque o Metal Gear xoguei daquela maneira no 90, bueno, cando saiu, pero eu non tiña PlayStation, entón digamos que foi máis ben en casa de amigos tal, e teño así un pouco máis borroso, pero si o das pegadas todo iso contacho como e creo que tamén había alguna cousa de o bao que botaban os estes, pois pues, sabías se estaban vivos ou non, bueno, había algo co bao que tamén te podían descubrir ou alguna cousa así. Digamos que sí que o primeiro xogo que fai ou que pon de moda un pouco tamén estas cosas de sigilo e demais. Temos tamén un que comentaba por aquí Farún antes e que creo que xa ten falado tamén aquí unha vez Lara neste podcast, que é o The Long Dark. Sí, bueno, xa falei de xa fixen publicidade bonda ese xogo, así que nada, e do programa, creo que no de Indies, se falaba del e tal. É un xogo que ti estás só no norte de Canadá, abandonado a túa sorte, e o xogo, o frío ten un papel crítico, vale? Porque ti se estás no exterior, fai moito frío e vas a empezar a perder moita temperatura corporal. Se perdes moita temperatura corporal, empezache a conxelarse partes do teu corpo, a salirche xabañóns, e se non os tratas correctamente ou non te quentas, convértense nunha ferida perpetua. Sen contar que se estás en baixa temperatura no exterior durante moito tempo, morres. Entonces necesitas relevar roupa de abrigo, que non este rota, necesitas comer cousas quentes, porte a cuberto cando é ventisca, porque cando é ventisca ainda baixa máis a temperatura, se de noite fai moito máis frío, non podes andar por aí trasteando, é un condicionante, a final é un inimigo máis no xogo co que tes que pelearte. Pes, dixemos, neve, frío, depresión, traxedia, Sí. Logo está por aquí nada tamén o Red Dead Redemption 2. Sí, bueno, eu ese non xoguei, pero sei que hai unha zona do xogo do Red Dead Redemption. O dos vaqueiros. Ese. Non me os Sunset Riders ou Bueno, pois que fai frío, vale? E que tes que ir abrigado, porque senón, pois eso, o rapaz enfríase e collenos tose despois. Entonces, pois é un pouco o mesmo, son usar mecánicas de frío que che fan que se afectan directamente ao teu personaxe para darlle pois unha sensación moito máis realista ao xogo. Sí, tamén camiña como como es? Se os pantalóns lle fixese un pouco dano, non? É que andar pola neve non che fácil, Non. Eu das miñas peores experiencias que levo de estar en Berlín 3 días na neve. Acabei co xeonllos fatal. Para partir noces. Sí. No, con iba a decir prótesis, non. Con non me sabe a palabra en galego. Sí, pero bueno, como se diga en galego, xeonlleiras serán. Arroba digo show en galego, que veñan aquí. Isto que comenta Farún, un detalle importante. Para a mecánica do RDR2, ves, é mellor chamarlle como se fose un robot de Star Wars. Os de cabalo que se encollen nas partes de frío non é broma, que é de verdade. Perdón que se me conxelou un pouco a imaxe. Sí, como os testículos do cabalo. Sí, no, sí que está dando cousas. Última cousa, antes de ir a todas as vosas respostas, mima canta cousiña de hoxe. Impresionante o que dou deste tema, verdad que sí. Se aparte foi unha cousa en plan, mira, non timos ainda sincronizado axendas de temas. Que fai frío, falamos disso. Así foi. O equivalente a falar do tempo, en plan. Tal cual. Diximos non falar do tempo. No. Entón, que nos podes contar do The Best of Winter? Concretamente do Pou
Entendo que Edgar Allan Poe, non. De visto Winter, a Besta do Inverno, do Pillars of Ajá. Eternity, Deadfire. O Deadfire é o segunda entrega do Pillars of Eternity, un xogo que a mí me apasiona, me encanta, lo amo, etc. Que creo que saliu no 2018, igual que o DLC. O curioso deste xogo é que a acción desarrollase nun mundo de fantasía, un RPG desarrollase no equivalente fantástico a, digamos, as Islas do Pacífico ou o Caribe, no? É un sitio onde fai moito calor, é un arquipélago de illas onde fai bastante calor, hai cocos, hai arroz, hai xente que vai en faldita, maravilloso todo, no? Pero chega mentras vas navegando por aí encontraste que hai un islote que está completamente nevado, como si fora no Polo Norte, basicamente. Que pasa? Que neste islote que hai aí, abriuse un portal á dimensión do inverno. Pillars of Eternity, os dous xogos son RPGs que teñen un componente teolóxico non menor, donde se expoñen cuestións, e que isto, claro, decilo sería spoilers, donde se expoñen, se fan preguntas, se expoñen cuestións sobre a naturaleza dos deuses, que é a divinidade, que significa ser divino, etc., etc. De maneira bastante boa, non así en plan, sabes, medio, non? De maneira bastante boa. É un dos deuses que existen neste setting, é Rimergand, que é basicamente o deus dos finais, da morte e do inverno e do frío, non? Pillars of Eternity desenvolvese nun mundo donde existe un ciclo de reencarnación que está probado porque a xente recibe as almas de persoas que morreron anteriormente e estas, bueno, isto podese saber, a xente pode... Bueno, que se sabe que está probado, é científico, para eles é ciencia pura, non? Que pasa? Que o que tamén é ciencia é que estas almas vanse desgastando pouquiño a pouco con cada reencarnación. Entón, Rimergand é o deus que digamos que é patrón deste final, da morte final da alma. Eu quería falar deste DLC porque neste sentido, a Besta do Inverno é unha fase de frío, unha fase de inverno, no que o importante non é que hai xeo ou que neva ou que fai frío, o importante é o que significa este xeo, este inverno, este frío. Cal é o propósito da túa vida, cando estás suficientemente cansado para acabar con todo, que significa intentalo unha e outra vez a través de diferentes vidas. De feito, Rimergandel ten unha secta de seguidores que basicamente o único que queren é acabar ca súas reencarnacións. Eles queren morrer e que se acabe ya todo, sabes? Queren deixar de reencarnarse. Entonces ti vas ali, solucionas así un pouco, pechas o portal, basicamente o que hai que facer é pechar o portal porque ao final o xeo estás expandindo e vai empezar a molestar aos outros islotes onde están os cocoteros e eso non é bien, non? Porque ti queres que os cocoteros siganse dando. Entonces, ti entras no DLC, hai moitas fases no DLC, hai varias fases que casi ninguna é de neve, a verdade, hai moitas que están... Hai unha fase de auga, incluso unha fase de lume, pero o tema principal do frío é esta confrontación final con Rimergandel, preguntarlle, ti que queres? O sea, ti realmente queres que morramos todos? E el, pues... Sí, es mi naturaleza, que queres que che diga? Este é o meu rollito. A min pareceme ben que amorrades todos e que se acabe o mundo, non sei que queres de mí, non? É bastante interesante. E podes insultalo e chamarlle un gilipollas, que para min é unha cousa que é moi importante, momentos estelares de todo Deadfire foi cando lle puiden chamar gilipollas a Dios. Que bo. Bueno, había que compensar un pouco a intensidade do Exacto. Bueno, eu estou de acordo con eso de xa cando te reencarnas moitas veces. A min pasar a adolescencia moitas veces, menuda carallada, non sei, sí. Mellor acabar con todo. Chao, punto como non. Ai,
Pois nada, Manuel Jiménez, aquí temos emoji de frío e todo isto. O que ven sendo o momento para ir á rolda de respostas en redes, que non contei, máis de 20 seguro. Máis de 20 seguro. Sí. Entre Instagram e cosas varas. Entón, se te parece, Sara, das tío comezo, así vou preparando aquí as imaxes ilustrativas de todo isto. Por suposto. Sí, podo comezar lendo. Temos como primeira a resposta de Mike Sevenfold comentando a de Super Mario 64, na que lle devolves o pingüino bebé á pingüina matriarca. Sí, non o tiredes polo barranco. Nin a pingüina matriarca tampouco. Non. Demasiado tarde, toda a nosa Vale. xeración No. xo fixo. Foi así. De feito, cando buscas neve Mario en inglés, o único que sai é isto. Bueno, había unha fase de NES, pero... Así como se este orixe do xogo do pingüino que nos enseñaba a Lara antes, sabes? Tiras o pingüino polo barranco e acaba aí no slalom. É verdad, que terá xente con tirar pingüinos por aí? Haberá que probalo. Por eso acabaron na Antártida todos para baixo. Non funciona así, non? Non funciona así, non. Vale. Un saludo aos terrachaístas. Continúo logo co Sí, dale. de Javi CV 520. Fala do Red Dead Redemption 2 e que os primeiros niveis. É verdade que non xoguei, entón non sei que niveis son, pero... Sí, Vos imagino que sabedes. va do que comentou Lara antes, imagino. Ou das pelotas do cabalo. Sí, aí é Farún o experto neste aspecto. Logo en Instagram Lilium_IG Irene Ribeiro coméntanos Undertale, que é un xogo moi riquiño, me encanta. Que teño pendente. É super Igual. chulo. Vos xogadelo? Xogaste? No, ainda no. Ai, non, eu tamén está na miña lista. É moi chulo. A mí este tipo de aventuras gustame moito, ademais coa estética retro, pareceme chulísimo. Sí, que aparte, No é lembremos tan que cookie como Javi. tivemos un programa aí con Celia Taboas que falaba un pouco da traducción do Undertale a galego sen marca de xénero e todo isto. Entón, bueno, tamén recordamos, creo que era o capítulo, ahora sí que este vou máis pillado. Creo que 21 ou 22. Traducción non, que a tempada pasada foi moi complicada. Seguimos. Logo, coméntanos HTV Ebimaru, Héctor, dinos todo Metal Gear Solid e Until Dawn. De Metal Gear Solid se falamos. Do Until Dawn, creo que un destes xogos, non sei se coñecedes algunha de vos. Sí, moi ben. Coméntanos un poquinho. Pois sí, é un xogo de terror que é un destes de quick time events, pode ser, que, bueno, se desenrola nunha típica cabaña do monte, e pasan cousas raras, e hai bechos, e hai asasinatos. Ui, que pasará? Mira, vemos os quick time events. Por suposto, tamén ten un componente de relacións interpersoais, mentre están vivos. Pero sí, todo isto desenrolase nunha montaña chea de neve, e claro, isto tamén afecta a historia. Logo, que máis? Aproveito para rescatar unha que nos deixa por aquí Fermarías no chat mentras, que diga que esquecero Tell Me Why é moi bo xogo, é ambientado en Alaska. Non se pode ler de outra maneira. Non podemos facer o que falta nos Kevin. Oxe. Do por feito que Ángela ou John son Kevin. Había un que se chamaba Kevin, non? Decime, por favor. Sí, vale. Gracias, porque non me acordaba. Levo unha pedra. Nada. Non carto Outro. Espera, non era Nick. Sí. Nick é o que vive. Sí. Perdón, volvamos ao mundo dos videoxogos. Por favor. Sí, continúo logo. Sí. David Sion GZ dinos Harry Potter e a Pedra Filosofal para Game Boy Color. Tamén comenta a zona de neve dos Pokémon, así, xeral. E os dos God of War máis actuais. Ah, claro, é verdad. Sí, claro, como Sí, son neve. mitoloxía nórdica, pois é o que lle pega, sí.
A verdade é que non escoitei falar moitísimo, escoitei falar maravillas do Harry Potter para Game Boy Color. Vos probástelo? Porque eu non sabía nin que existía. Iso sí, logo nas tendas de segunda man están sempre á venta. Iso é Nintendo. Para Game Boy Color, específicamente. Pues nunca. Sí. Non podo corroborar que haxa neve, teremos que fiar. Tenemos que fiar. Ten que haber. Nada, dos God of War, pois eso, o que comentamos de cousa nórdica. Eu tamén teño pendentes, por a parte son nos comentara non me acordo o nome, de Javier que presentaba o libro de masculinidade nos videoxogos, falaba un pouco do Kratos que transformado un pouco nestes últimos. Entón, a ver que tal. Ti sabías que no próximo God of War que saquen vai salir Lara facendo un cameo? Espero que non. Non ten continuación o chiste, vale. No, sí que era un knock. Sabes que Lara sai no God of War? Por qué? O chiste era que llevan a facer un homenaje, sabes, nun xogo de temática vikinga, porque vale. Eso. Vale. Un día faremos un monográfico sobre xogos de vikingos. Perfecto, apunta. Si queres decir unha temporada, vale. Por certo, isto creo que é un disfraz de vikingos, pero en fin. Sigamos co que nos di Alejandro Mejuto. Efectivamente, Alejandro Mejuto dinos escorregar polo xeo permea a todos os tipos de videoxogos, sexa Golden Sun ou Overcooked. Overcooked, proveino unha vez, unha única vez, unha unidade de vez, e iba tan mal. Debe ser o meu ordenador ou que estábamos probando modo remoto, controles remotos, e iba moi mal, pero non cheirei neve aí. Non sei de que está a falar. Vos probadelo? No. A ver, igual Hubo plan. Pero igual con nitróxeno esto de que se fai con comida. Esferificación. Pois sí. Continúo logo? Sí, vamos darle aí. Vale, pois Pullfish dinos misión de sigilo na neve en Call of Duty Modern Warfare 2, incrível. Claro. Ten que haber. Dos Call of Duty, sí. Nun dos últimos Call of Duty creo que saía algo de Costa da Morte, verdade? Un faro de Costa da Morte. Sí. Sí. Tienes actualizadas tú? Sí. Por suposto, indo a por uns, se non me equivoco, iban a por uns narcotraficantes, non? Vaya, sí, pode ser. Outra fase de neve. Pero moi mal, porque veías que atravesaban polos toxos e non che quitaban vida, entón moi mal. Moi mal. Falando de toxos, está empezando a florear. Jaja. Bueno, repetimos aquí con Xoandalf, repetir en canto que di Frostpunk, Red Dead Redemption, que foi falta Rebequita di, e tamén o Skyrim, que tamén... Claro. Xogo de neve, efectivamente. Sempre fai frío aí, sempre. O máis importante, o máis relevante da neve no Skyrim son os trolls os trolls blancos estes que hai, que son o enemigo máis duro do xogo. O sea, non hai enemigo máis duro en todo o xogo. Vou ler máis a última suxerencia. Ben de, bueno, 9/Lu/6, é dicir, Luís. Luís coméntanos as do Sonic, tamén bastante xeral, case tan agobiantes como as de auga. Sí, por alusións, a parte do tiro verde que está presente aquí mesmo, sí, hai varias. A primeira que aparece no Sonic 3, que é Ice Cap, que empezan aí facendo snowboard, que logo recuperan no Sonic Adventure, que é o que nos comenta Diego Bozón tamén, mítico descenso por unha montaña xeada no Sonic Adventure na Dreamcast, que aparte, xusto o último tiro verde foi falando deste xogo, comentamos esa escena. Algúnha máis que veña por aí, pero non son nin tan malas de neve, sí que hai un... No Sonic non, sí que son peores as de auga porque sí que vas máis lento. Nas de neve polo xeral non, esvaras, pero non afecta a velocidade do xogo. Entón,
hasta 9 polo xeral. Aparte, a primeira Sonic 3 ten musicote, que era destas que era de Michael Jackson, que ahora lle cambiaron a banda sonora por tema de dereitos de Michael Jackson. Seguimos con Adrianciño, por exemplo, que volve tamén a falarnos do Pokémon, neste caso da cidade de Caoba, do xinasio da cidade de Caoba, do Ouro Prata. Creo que esta vou a mandar a Sara para contextualizar. Ui, pois, a verdade é No. que esta é a xeración que non xoguei aínda. Pois, Bueno, pois nada, pois vemos aquí unha imaxe que nos deixou dun GIF. Con isto, chega da vosa imaginación. Básicamente, para os que non este vendo, é como ver unha captura de pantalla do Buscaminas, pero con NPCs. A mí rea máis os azulejos dun baño. Sí, podría ser. Pois eu estaba deseo. pensando en chocolate, así que... vale. Pues nada, vai para a cociña, cando queiras, por aí. Pokémon, señores e señores. Dinos a corte do director Crash Bandicoot subido nun mini oso polar. Non sei en cal deles pasaba. Interesante. Pero Pues son quere soarme. Non me acordo. Ten creo que son o 2 ou 3. Pero en É fin, que eu un dos xoguei casos. o 1 e o 2 no seu tempo. Xa, nunca máis. Xa están aí, borrosiños. Eu teño a triloxía e case pasei o primeiro, pero non volvín non probei o segundo o terceiro. A triloxía nova, digamos, o remake. Ares, non sei, tenemos así. Ares Menezil, dinos que non pode evitar mencionar a segunda expansión do WoW. Que ven sendo World of Warcraft. Que ten unha cinemática moi invernal. The Wrath of the Lich King. Sí. Isto xa a meta da imaxe, aí tamén un pouquinho, sí, basicamente había neve. Qué bonito. E vechos, orcos. Estos son orcos, elfos e cousas destas, non, Lara? Sí, son cousas desas, sí. Vale. Cousas de frikis Cousas desas. Cando hai cousas desas, eu acudo a Lara porque non me ando moi perdido. Pois eu creo que Rita tamén ten No, un bon sí, nivel de bueno, pero- expertise. Mis blorcos. Serio, disculpa, pasé por proximidade. No, Lara, é que ti eres o departamento elfos e orcos, eu son o departamento hobbits e enanos. Ajá. Moi ben. Son diferentes departamentos, das que contar. Moi Ben. ben. Pareceme ben, hai moita información aí, hai que dividir Sí, o traballo. sí, para o resto de consultas, imagino para o tema Pokémon se pasara e o tema ourizos e raposos con Exacto. dúas colas e tamén. Moi ben. Seguimos co que nos comenta Mr. Baquetas, que ven sendo que... mira, hai dos do Final Fantasy VII. Un é Mr. Baquetas que nos fala do Gran Glaciar do Final Fantasy VII. Tamén aproveita para sinalar unha fase nevada con Xeo do Espiro de PlayStation 1 e do Final Fantasy, non lembro agora quen fora, que nos deixa por aí algún comentario, logo verémoslo, pero falan tamén do Snowboard, que hai unha fase do Snowboard. Aparece tamén as fases do Donkey Kong, que non la rescata Rosquiña Alex Enciel, concretamente sobre iso nos comenta que do Donkey Kong con realidad NES, pois o Gorilla Glacier chamase, o Glacier, isto non sei, o glacé. Vas todo Gorilla tranquilo. glacé. Efectivamente, vas todo tranquilo polo que parece un día anticiclón e de súpeto péchase e non ves un carallo con neve. Como subir a Manzaneda, básicamente. Pois, cosas desas. Comentan, ainda que non anotei aquí unha menesqueta, pero di Carlos Cés, que di que o que non atura son os niveis de auga, pero de neve quedas coas sensacións de paz inqueda, misterio e frío que transmite un paseo pola cordilleira de Ebra no Breath of the Wild. Eu non xoguei a ese, pero... Que tamén hai unhas mecánicas aí relacionadas co frío que... Verdade, non? Sara, xogaches, non? Eu teño, pero aínda non non cheguei. Estás como a mí, vale, moi ben, vale. Eu do Breath of the Wild teño unha cousa que decir, que Sí. teño unha amiga que nunca xogou a nada máis que non foran os Sims, e máis a outro xogo cortísimo, así un pouco de plataformas, e enganchou co Breath of the Wild a topísimo. Estaba ali, nunca na súa vida collera un arco digital e estaba ali en plan... He matado un monstro, Rita, soy la mejor. Claro que sí, sí que eres unha inspiración para mí. É unha inspiración para mí. Queres mandar un saúdo? Exacto. No que isto non o vai a entender, pero mando un saúdo despois. Ala. Moi ben.
Mateo Rodríguez deixanos tamén mencionado por aí o Monte Gagacet no Final Fantasy X, xa que nel por fin podías coñecer a historia de Kimari. Até ese punto pouco se tiña falado del e ademais era antesala a Zanarkand polo que había emoción por cruzalo. Isto, como xa falamos no podcast específico de Final Fantasy X, que é o número 13, la ademais eu, pois isto sería basicamente como chegar ao Monte do Gozo un día de neve. A sensación é esa. O sea, quedache só a Compostela, veña, xa está. Que E bueno. non che fai falta cambiar a roupa, porque van todo aí baitidos cos pantalóns cortos como, vamos, como calquer outro día. Como en Irlanda. Dios, ainda quedan canta xente. Ahora imos xa cas respostas de Instagram de a Recuncho directamente. Deixanos... Bonas irnos soltando. Se alguén lle chama a atención algún en concreto, pois que pare e falamos un poquinho máis. David Stecar dinos a rexión de Ranzar do Outcast. Outcast alguén? Conozo, pero... no. É que eu misturo Outcast co Outlander e co Outlaws E co Outlast. Worlds. Outworld. Tamén hai Outlast. Outlast, sí. Mi madriña. E Outrun tamén, estaba Outrun tamén. En fin. Bueno, pois que da rexión de Ranzar, se alguna da xente do que está vendo isto tamén lle chama atención ou coñece, tamén que comente, nos ilustre. Sarah Vald, dinos a época de inverno no Stardew conta como fase? Sí, igual que a estación de inverno no Animal Crossing, valería tamén. Pois claro, aquí a cousa de pasar frío. Eu son Charlie, dinos, gran persoa, mellor concursante da Trábame se podes. Estivo a semana pasada, non se podes. Se conta o xeo, porque ten a foto aí. Se conta o xeo, recordo que o Battletoads tiña unha. O que pasa que a xente do Battletoads non lembra a fase neve porque matouse naquela moto. Que había unha fase de moto que era imposible pasar. De aeromoto, sí, esa, esto, por favor, xente boomer, por favor, no chat que me acuda. Por favor, apoyar a Yago, por favor. Sí, apoyar a Yago tras faltarlles. Esto é unha cosa, un estilo meu increíble. Dese hijo, dinos que o Super Mario 64 había un mapa de neve e facías unha carreira no xeo contra o pingüino. Sí, eso pasaba antes de tiralo polo barranco. Antes facías como bobsleigh, unha cosa destas. Eu sei de bobsleigh. Diredes, como sei tanto de deportes de inverno de bobsleigh? Lembro vos isto, vale? Ciertamente. O inverno explaining. Moi ben. Farún, dinos... Farún, na outra conta, dinos o tramo final do Journey. A verdade é que cando lín isto unha parte, o sea, non imos comentar moito, pero narrativamente esa parte de neve é forte e deixate aí un pouco nun puño o corazón. Tamén nos fala do Last of Us 1 con Ellie. Tamén, digamos, que o comezo de Last of Us 2 tamén hai partes de neve. Last of Us, por certo, alguna de aquí está vendo a serie? No, ainda non. Imos ter que chamar, creo que Ángela sí que está con ela, entón a ver se aí tamén cando remata a serie podemos facer igual aí un podcast especial. Eu non comecei a vela, tampouco, o sea que tamén estamos aquí. Bueno, que solte Ángela. Todo llegará. Lorena Amigo, dinos o Freezy Peak de Banjo-Kazooie. Disar por aí que a cabeza non sei que sí, non sei se pola fase. No. Bueno, pois fase de neve, plataformas estética, imagino semellante ao Super Mario 64 porque era xogo de Nintendo 64, en decaro tamén o tedes. En Xbox creo que hai un Red Collection con varios xogos de Rare na época de Nintendo 64 ou máis. Dinos Fermorías, que excelente serie, moi mal todas. Bueno. Non lle imos ter en conta como a profe que foi de dos aquí, creo que sí. Vale, ben, correcto. Teño os datos ben. Diego, eso, xa nos comentaron da montaña do Sonic Adventure. Núñez 78 dinos o Rally de Suecia nos xogos de rally. Isto parece moi ben traído. Claro que sí. Tamén dá para 1, 2, 3, responde outra vez. Sega Rally 2, Sega Rally 1, Super Woden GP. Todos comezan por ese. Super World... No, World Rally Championship tamén hai Suecia, sí. Tamén Diego Bozón comentou o GTA Vice City, non facía frío, pedís que algo de neve tiña na trama. Eso iba a vos preguntar, cando aproveito a rescatar este comentario de Faru. Os do podcast de audio, pasade por YouTube. Isto xa non...
Si non me falo dos GTA todo isto, xa está, xa se entende a referencia, non hai máis. Juanín Torres era quen facía referencia ao xogo de snowboard que había que descender por unha montaña, que hai que decir que era un pouco contraste de sensacións, porque digamos que viñamos dun momento do xogo que había unha pequena traxedia e aos 20 minutos tras cambiar o CD, ¡veño snowboard! É verdad. Que non vou entrar en detalles por tema de non facer spoilers, pero estamos falando dun xogo do 97. Quero dicir, se xa sabemos o de Bruce Willis no sexto sentido, pois igual, non sei. En fin, por se alguén quere darlle o remake, non imos comentar nada. Un rapaz tranquilo vai nos deixar 3 recomendacións, como é a fase do boneco de neve no Mario 64, que non sei, imagino que sea no da neve, tamén haberá un boneco, igual que hai pingüinos, pois xa postos, pois eso. Tamén nos fala, moi de Nintendo 64, un rapaz tranquilo, dinos a fase de Severnaya, no 007, non entendo que GoldenEye. É verdad, sí, ves, eu non me acordaba disso. GoldenEye, que tamén o tedes nese recopilatorio de Rare que comentaba antes, co Banjo-Kazooie, creo. Está GoldenEye, non sei, de calquera forma, o GoldenEye ahora sí que está na Switch, nos xogos de Nintendo 64 sí que acaban de meter o GoldenEye. E tamén nos di o Frosty Hill Snow Valley no Diddy Kong Racing da Nintendo 64. E por último, xa imos pechando aquí a neveira, o Donkey Kong Country 2 no que a foca con xela auga, que ten a mellor banda sonora ever. Eso haberá que escoitar. Eso haberá que escoitar. Teño curiosidade xa. Teño curiosidade. Non sei, algunha máis que se vos quedar aí co que querades mencionar? É o momento, senón... Creo que xa máis non podemos exprimir o tema. Sabes que pasa? Que é moi difícil que sexan destacables, porque fase de neve hai en todos os xogos, ou seja, é xa un cliché. Pero destacables, así que digas, esta é diferente. Eu teño un a nivel anecdótico. A nivel super anecdótico. O no Divinity 1, que é un xogo así que RPG normal destos de fantasía de toda a vida, piu piu, lightning out of my hands, en plan a tope. Ben, pero en plan serio, sabes? Está por ali, mata, bueno, hai xente que morre, tragedias, magos oscuros, E nun momento dado entras como por un portal a unha dimensión alternativa. É unha dimensión de neve, ben, non ten nada. Pero na dimensión de neve hai enemigos, os enemigos que hai son homes de neve. O sea, pero non un señor que está como feito de neve, non. Un home de neve así destos rechonchitos feitos de 3 bolas con a cenoura por nariz, eso. En serio? Eso, sí, literal. Un saúdo ao equipo de localización do Divinity, que igual non está escoitando ou vendo. Dixen ben localización, non? Eu teño o título, pero non fun por el. Entón, non sei de que son as siglas. Bueno, en fin. Tamén parabéns porque está co Atomic Heart, chámese, non? O xogo este novo que saiu Game Pass, que está aí facendo bastante ruido tamén a adaptación tamén ao castelán, que está Fermoreira, ese Ramón Méndez e máis xente aí nese equipo. Pois nada máis, eu sí que lembro, tiña aí apartada por se mencionala, pero mando a xente se quere para un vídeo que temos en Recuncho no canal de YouTube de Ristar, que hai unha fase de neve que para mí está moi bonitiña porque contache. O Ristar é un xogo que cada mundo ten como unha mini historia e o do planeta de neve está moi ben porque tes aí un momento de facer guerras de bolas de neve e logo faste amigo con que te enseña como hai que matar o boss. Entón, eso, mecánicas de xogos de plataformas do 16, pero esa fase de neve é moi curriña. Tamén ten un pouco de patinaxe. Efectivamente, corazón, mans en corazón. E tamén mans en corazón para toda a xente que levades hoxe pois xa case hora e media de directo ou de podcast no YouTube, Spotify e iVoox, os que de iVoox, o que vos librades de non vernos aquí como fandas, mantóns e diversas chaquetas con bastantes capas. Pois nada, agradecervos, como sempre, Lara, este paso hoxe. Non sei se chegaste a ensinar de todo o que levas aí, porque hai un Darth Vader aí asomando. Teño unha batamanta de Darth Vader e a capucha, pois... O que pasa é o que di Iago, parezco un mago de Hogwarts con capucha. Un mago Sith. Si Anakin tuvera esa batamanta, non se pasaba ao lado oscuro. Sí.
Claro, é Slytherin, non Slytherin. É Sí, Slytherin, sí, non? É un pouco dese de Harry No. Potter dame para facer isto. Non, No. eu non sei máis. No, Non sei. Pois moi ben, xa. acaba ese podcast, xa está. O sea, Non. Di que non, Iago, a min gustoume moito. Se non sinto nada. Eu, tema Harry Potter, teño unha parte boa, que como non coñecín o tema, ahora non teño problemas con isto, co do gran terfauto, estas cousas que fan ahora. esa é boa, perdónoche de antes. No, pero está vina por aí, ahora non lembro quen, pero sí que vina por aí por ti. Pues me perdones. Rita, o dito, como sempre, graciñas. Como sempre, finger Aí. guns. Finger nada, graciñas tamén por outro día e tamén porque estamos vendo nova liña de investigación recuncheda de facer vídeos con notas de WhatsApp. O primeiro exemplo te delo con videoxogos para facer enredo na casa. Así que pasada por YouTube son un bichete sen de vídeo. Graciñas, Sara. Nada. Que non sei despedir a xente, que non sei, isto dáse falta mía. Imos quitar aquí. Vanche cortar a luz. Vanme cortar a luz. Vou quitar xa a Ai. bufanda. Levo unha camiseta de pombo mondoñedo porque fará frío tamén, será por iso. Nada, lembrarvos redes sociais @recunchogamer máis se tes algo máis que comentar, vender por aí, eu creo que non. Aquí está. Somos xente sencilla. @recunchogamer. Iso, temos esa novidade. Tamén temos un vídeo na canle que fixemos aí cunha inteligencia artificial que se chama... Bueno, que están creando un proxecto de inteligencia artificial en galego que se chama Falai. Estivemos falando coa xente que o leva e tamén que participa neso Museo de Videoxogo, pois entón, un pouco tamén participamos por aí. Como tema interesante que poder cos videoxogos, pois no proceso este están sorteando unha PlayStation 5 ou Xbox Series ou Steam Deck. Entón, se vos apetece, pasades por aí polo de Falai e xa sabes un pouco máis, tamén nos vedes a nos facendo unha proba. E creo que hai unha frase para gravar que aparece recuncho, ainda non a vin. Se alguén lle sai, por favor, captura que nos la manden e nos etiqueten en redes, que tamén nos fai así un pouco de ilu. Nada máis, martes que ven, novo podcast. De que? Non o sabremos. Se hai un tornado, pois igual facemos de xogos de tornados. Oxalá que non haxa un tornado, por favor. Porque o primeiro son as vidas da xente, pero... No, o lume deixámoslo tamén para outra. Todo eso xa foi contado. Pois nada, un placer como sempre. Boa noite, descansade moito. Bo día, porque estedes escutando podcast de días. Iso, abrigadeos ben, como dixo Andel. Adeus. Obrigado de vos. Adeus.